En definitiva, estamos ante un sector, o sector hotelero, que presenta pues, un significativo dinamismo nos últimos dez anos. Hai unha senda positiva tanto no número de hoteles, como nas plazas, como na oferta, como na diversificación, como na caridade, como na ocupación, como na rendabilidade. É dicir, hai un incremento tanto das variables que miren a caridade como das que miren a cantidade dentro do que é a estructura hotelera. E estamos ante un sector que, como xa dicíamos, ten un peso moi significativo na economía galega e na estructura do emprego en Galicia e que, obviamente, dende a xunta queremos apoiar, nos sentimos cómplices absolutamente en esta línea de apoio e de millora para modernizar, facer máis sustentable, facer máis competitivo pois un sector onde o empresariado está tremendamente concienciado da necesidade constante de millodal, porque somos conscientes, son conscientes, o sector empresarial e tamén a administración, que estamos ante un sector tremendamente competitivo a escala internacional. E só do aqueles establecementos que son capaces de facer unha oferta onde a calidade, o precio, os servicios e os recursos turísticos do entorno están perfectamente axeitados e perfectamente adecuados, son establecementos que teñen visos digamos, de continuar exercendo a súa actividade e de medrar nos seus parámetros. E, afortunadamente, estamos vendo como a gran maioría eh, dos establecementos turísticos, dos hotéis, en este caso, están nunha senda positiva, nunha xenda de crecemento, onde destacamos por a nosa caridade e por unha oferta desestacionalizada, por unha oferta descentralizada, descentralizada e por unha serie de espacios onde hai unha especialización turística que posibilitan concentrada en ERA, neste caso tamén, actividade económica.